Ola, chámome Héctor Cajaraville, tiven ocasión de participar en non nunha, senón en dúas das actividades que organiza o Espazo Lectura en Gondomar. Estiven cos maiores no Club Sete Vidas, falando dunha novela miña que se chama De Remate, e tamén cos pequeniños nunha das actividades de Comando Lee, con outro libro que se chama Quenda a Quenda. Foron, con total seguridade, dúas das actividades das que levo participado que mellor organizadas estaban, que nas que me sentín máis gratificado e máis recompensado como autor, e nas que se notaba todo o traballo que había detrás por parte das persoas que forman parte desta iniciativa do club. Comando Lee trouxeme de recordo esta pegatina de Quenda Quenda que lles daban os rapaces para que puxeran unha especie de álbum no que ir facendo reconto das lecturas que fixeran, e eso un pequeno exemplo de como se coidan os detalles e do moito que se traballa nesta asociación. Eu creo que é un labor que non se debería perder, que debería ter o máximo apoio, non só dos que forman parte da iniciativa, senón pois tamén das institucións e dos organismos, e así espero que sexa. Entón, pois, por unha biblioteca digna, o meu máximo apoio.